todo o noroeste que desde o 410 hasta ben entrado o século VI, polo menos, o 550, 540, teñen habitación. O sea, temos materiales arqueolóxicos desa época nos castros. E nesa época os suevos están asentados na Galicia. Están en Galicia. Pois, mentras os suevos están en Galicia, hai xente vivindo en Vilanova, por exemplo, que está a 20 km en línea recta de Lucus Augusti, máis moi relacionado con Lucus Augusti, por toda a cultura material que coñecemos. Agora ben, Vilalonga era un dos Castela Tutiora que citaba a Vidacio, non o saberemos nunca, non? Pero o que si é certo é que en Vilalonga, vemos aí o seu museo, aparecen materiais que son atribuibles todos eles ao século V e algún pode que ao século VI. E tamén ao século III, obviamente. Non? A cerámica tardía, a Terra Sigilata, que é a cerámica romana de mesa por excelencia, a máis tardía, século IV e V, aparece representada en Vilalonga. A cerámica estampada, non sei se verán aí, pero hai unhas marcas estampadas nese fondo dunha fonte, dun gran prato, que é típico do século V. Cando decimos século V, parece que o decimos sin máis século V. Pero claro, que no 410 aquí están os suevos. Cando decimos século V, están aquí os suevos. Estamos falando dunha cultura material romana, pero cos suevos circulando por aquí. E aí cada vez circulando máis, cada vez mandando máis, non? Até que, xa digo, no 460 en Lugo se chimpan o gobernador e dicen, agora, mandamos nós. O vidros tamén tardíos. Ou pezas como estas. Estos son os pasarrendas de cabalo que, polo propio tema, son as panteiras afrontadas. Este é un tema, a palabra pode parecer gruesa, bizantino. É un tema que aparece en xacementos bizantinos. É dicir, estamos falando do século V, VI e VII no Mediterráneo, e que a Vilalonga chegaría en comercio por Lugo, porque sabemos, e isto é algo que Idacio tamén o conta e normalmente se olvidaba. Idacio nos conta que na Galicia hai mercaderes de orixe grega, e é curioso, porque en Vilalonga temos algúns restos de mercancía de orixe grega, e incluso un selo de alfareiro nun ladrillo en alfabeto grego. Non é un Fisterra, pero bueno, aquí chegan cousas que veñen do Mediterráneo Oriental, o sea, veñen do coxe Grecia, Turquía, Siria, etc. Como este tipo de pasarrendas, que xa digo, aparecen en claves, bueno, do Mediterráneo Español, con abundancias, pero tamén noutras zonas máis lonxeras. Ou este anel de ouro, cincelado, que tamén, xa mos olamos, atribuía a tradición bizantina. Non me arriesgo tanto neste caso, porque pode ser perfectamente un anel galaico, romano, de talleres romanos, sin máis. Ou aquela peza, que é unha peza pequena, que está moi grande, que é un ponderal, é unha pesa. É unha pesa como as que antes tiñan nas fruterías, para pesar aquelas pesas que se... Bueno, pois en época romana si existían. En época tardo-romana existe un sistema de pesas e medidas con eses símbolos, como que aparece aí. Estas son tres onzas, unha pesa equivalente a tres onzas, venen sendo 70 e tantos gramos, 72 e pico gramos, que aparece en Vilalonga. E son un sistema de pesas e medidas do século IV, V e VI. E aparecen nun castro en Lugo. Isto, claro, na bibliografía, normalmente na bibliografía tradicional, refírome, normalmente non se fala disto, porque na bibliografía tradicional se pensaba que despois dos que entraban nas mamas viñeron os que vivían nos castros, viñeron os romanos, pasaron a coitela dos castros, viñeron os suevos e pasaron a coitela dos romanos. A historia non foi así, foi bastante máis complexa cunha sucesión de povos pasando a coitela dos anteriores. As moedas en Vilalonga son maiormente tardías. Aparece toda a calderilla que aparecen aí formando o que chamamos os tesouriños, que como potes cheos de calderilla, moedas do século IV, final do século IV, ou moeda de ouro. Xa ven a diferencia entre a calderilla e ouro. O ouro, como non circula, está a flor de cuño, como os billetes de 500 que están todos novillos, porque non se usa, non circulan casi nada. Pois o áureo é un áureo acuñado ao nome de Arcadio no ano 395, 15 anos antes da chegada dos suevos.
esta é a moeda que circula, a moeda poderosa, a moeda de valor que circula en Lugo e en Vigo. Outros castros, entre comillas, son máis peculiares. É o caso de Penadomínio. Se o traigo aquí, é porque é un asentamento típico desta época. Típico no sentido en que reúne cultura galaico-romana tardía, o sea, dos finales do Imperio Romano, como esa cerámica que víamos antes de mesa, igual que esa, xunto con eses broches, con aquelas placas de cinturón, que son típicamente sermánicas. O asentamento de Penadomínio, un macizo rocoso que parece imposible que ali pudiera estar ninguén, é este. Aí había xente, entre que parece imposible, aí había xente, polo menos houbo xente, non sei se falaría moito tempo, pero aí houbo xente, porque deixaron unha cantidad enorme de resto, ¿no? De cerámica, de ferramenta de agrícola de todo tipo, de moedas e utillase de doméstico e de persoa, de adorno, como ese mascarón para colgar un caldeiro de bronce, un masítulo que chamamos, ou esas placas de cinturón que xa digo, son exactamente igual, ou prácticamente iguales, como as que aparecen en necrópolis xermánicas de Valladolid, poño por caso, ou de Zamora. E isto é na zona de Quirón, controlando o Val do Sil. Claro, non é casual, o Val do Sil é unha das zonas claves de entrada ao noroeste desde a época prehistórica, hasta hoxe. Isto non está exactamente sobre o Sil, está un pouco retranqueado, pero é unha zona que domina ese territorio. E é un dos asentamentos que eu diría máis significativos e máis que mellor simboliza esta época de transición. Un asentamento que moitas veces chama castro non obedece ao esquema típico dun castro, en todo caso de un castro de montaña como os castros mineiros do Caurel, pero como os materiais que é a transición perfecta entre o romano e o mundo xermánico. E, por último, casi por último, nos queda por falar dos enclaves religiosos e as iglesias, que esta sí que a novedad que empeza a aparecer a partir do século IV e V. Claro, Teodosio, a finais do século IV, declara a religión cristiá a religión oficial. Olvídase o paganismo, olvídase o culto e a compañía, e a religión oficial é o cristianismo. A partir de aí, os enclaves religiosos, antes xa o sabía, pero a partir de aí os enclaves religiosos empezan a agrupar con máis frecuencia. Hai máis, non? E aparecen santuarios, serenitorios, necrópolis, enterramentos, que sabemos que son cristianos, moitas veces por falta de axoar, ou por algún símbolo que nos indica o seu carácter cristiano. E aparecen sitios onde nos aparece el crismón, pero ben feito, como este que temos aquí, que é o crismón da ermida, que é o lugar que está onde lugar. Curiosamente, ou sin curiosamente, a moi pouca distancia de Penadomínio, un sitio que acabamos de ver antes, a moi pouca distancia. Nos aparece este crismón en mármore, un mármore precioso, cunha lenda, cunha inscripción culta, de poesía culta, o sea, o que fixo, o que encargou isto, era un tío cultísimo, además de ter moitos cartos, porque todo o pagaba calquera, un cristián de apelo facía o crismón nun ladrillo en Castillós, pero un cristián con poderío encargaba un crismón como este, que é unha peza extraordinaria, pouco coñecida en Galicia, si no ámbito arqueolóxico, no ámbito histórico, pero pouco coñecida está no Museo Diocesano de Lugo e é unha das pezas máis extraordinarias que hai da arqueoloxía desta época, obviamente. E despois temos ali os relevos de Samasas, onde aparecen, ainda os investigadores non se ponen de acordo se é un oso, un elefante, un tapiro, que rayos son os animales que aparecen ali, porque o relevo aquel dos animais está moi gastado, que son como relevos de transición entre o mundo tardo-romano e o mundo xermánico. A que lle recorda isto? Ao mundo visigótico, as primeiras iglesias visigóticas, os primeiros relevos visigóticos. Estamos nese contexto. Claro, é moito decir, isto é de Samasas, que é un barrio, ou xe unha parroquia rural, un barrio de Lugo. Estamos a rodando de Lugo, a un kilómetro do centro de Lugo, non? Sí, un kilómetro de Lugo. E é moito decir que esas Samasas estiveron ocupadas na época suébica. Nese ámbito temporal
entre o 410 e o 585. Sería moito dicir, pero en todo caso, si en época xermánica, en Samasas, onde fan isto, hai un clave religioso importante. Ou a peza de abaixo, que é unha cousa parecida a Licín, a zona de Lemos, en Escaidón, neste caso, a zona do Sabiñá, para como exemplo. Ou, finalmente, esa tapa de Sartego, un Sartego paleocristián, con todas as letras, como podemos atopar en Mérida ou na mesma Roma. Tamén, debo tocar a alguén moi culto, moi poderoso, con varias escenas dos Reis Magos, aquí, esos tres Reis Magos, ali é o ciclo de Xonás, ciclo bíblico de Xonás, que apareceu en Temes, na igrexa parroquial de Temes, sobre os Peares. O enclave dos Peares se xuntan non só o Miño e o Sil, sino o Miño, Sil e o Búbal, é un enclave, xa saben que é un sitio onde se xuntan tres ríos, dous obispados, catro concellos, non sei cantos partidos judiciais. Bueno, pois nos Peares, sobre os Peares, aparece esta peza, ademais de outras pezas que aparecen en Temes, datadas entre o século IV e o século V, decir, no momento en que os suevos están asentándose nesta parte do Imperio Romano, que é a Galicia. Outros exemplos que se citan aí son Banxón, Samos, Rocas, Bretoña, Bande, Santa Comba de Bande, ou Vigo, con interrogante, Santo Olaio de Bóveda, como dicíamos antes tamén, da continuidade, tamén con interrogante. Vemos outros exemplos. O de arriba é o que na bibliografía tradicional aparece casi como o único elemento que hai da arquitectura sueva en Galicia, que é o famoso arco de Panxón. A igrexa de Panxón, en o concello de Nigrán, cerca de Vigo, bueno, máis cerca de Mallorca que de Vigo, e debaixo do actual templo de Votivo do Mar, que é de Antonio Palacios, hai esta sola fachada dunha igrexa con capitais de tradición romana, un arco en cerradura que se atribúe a época suébica, en todo caso, parece que está claro que é de época xermánica, xa do século VI ou VII, e ao fondo ven unha tapa dun sepulcro, non sei se o ven desde aí, que ten estes trazos, non? Non sei se o ven, se non me creen, ten unha especie de... como se fora a cuberta dunha casa a 4 augas, non? Unha, dúas, tres casas. Este tipo de sartegos, que está moi longe a fotografía, non sei se despois hai outra que non ten máis. Que non me quero meter demasiado aquí, porque probablemente isto é un tema que toque na conferencia posterior. Este tipo de sartegos, de tapas de sartegos, son as que durante moitísimas décadas se atribuíron aos suevos. Un sartego de estola, que son como se chama isto, que recordan as estolas dos cregos, desde a época de Chamoso Lamas, cando escava na Catedral de Santiago, estamos falando de anos 50, 60, se atribuyen á época sueva. Además, se atribuyen a enterramentos suévicos. Os suevos enterraban nese tipo de sartegos con esa decoración, como esa, ou moi parecida. Oxe, parece claro, ou creo que hai que dar como bastante claro, que son tapas de sartego posteriores. O sea, que non hai que vincularlos ao mundo suevo, que seguirían utilizando o tipo de caixa de pedra ou de ladrillo que se utilizaba ao final do Imperio Romano, e estas tampas, se buscarse estas tapas de sartego, corresponderían máis ben a partir do século VIII, IX, incluso máis adiante, o sea, en plena época alto medieval. Pero, de todas formas, ainda se pode encontrar, e ainda hai quen defende, que este tipo de tampas de sartegos de estola, que le chamo sartegos de estola, hai moi, por exemplo, moitísimos en Iria Flavia, son atribuibles ao mundo suérico. Arqueolóxicamente é moi difícil de comprobar. É unha hipótese, tan plausible como outra calquera, pero moi difícil de comprobar. Outros enclaves, outros sitios que todos poden conhecer, o que lle sona, o de abaixo é a capela prerrománica de Samos. A capela que vemos non é da época suérica, é posterior, do século VIII. Pero é certo que na documentación de Samos, a primeira documentación que fala dunha iglesia, nos fala dunha iglesia no século VI. Pero fala dunha iglesia en época suérica. Igual non eran eses muros, pero probablemente eran ese sitio onde se fai a primeira fundación de Samos, no ano, se non recordo mal, 567 ou algo así.